O carballo con botas. Meniños e meniñas, esta é a historia dun carballo que vivía entre a Serra do Faro e o manso río Miño. Nun tristeiro verán, o carballo ficaba só, soíño de todo. O resto das súas veciñas escaparon por culpa dunha horrible, terrible, arrepiante incendio forestal. Fuxiron a tía Figueira, o avó Castiñeiro, o padriño Bidueiro, o tío Teixo, as curmáns Cerdeira e Maceira e máis o pequeno Buxo. Todas as árbores abandonaron o bosque diante das lapas incendiarias. No outono, o carballo chorou e as súas bágoas convertéronse en belotas ou landras que foron caendo ao chan a xeito de pranto boscoso, tristura da terra. Por aquel mesmo tempo, unha bota vella que non gustaba da guerra liscou dos pés dun soldado, porque a guerra era mala, o peor do peor. A bota achegouse refuxiada á sombra dun carballo. O vento encheuna de terra. Un paxariño posou dentro dela unha belota. No inverno choveu e choveu e non parou de chover. Chegou a primavera, coas primeiras gaiolas do sol, fixeron casamento bota, chuvia e luz. Ao cabo dos días, dentro da bota vella, unha árbore naceu e recibiu o nome de O carballo con botas. Desde entón comenzou a encher as fraguas dos contos e os bosques de árbores. E colorín colorado, este conto está rematado.